Xosé acompáñanos en Comer por Doquier un cociñeiro. E non é calquer cociñeiro, senón un que está na final do concurso internacional de patacas bravas. A que non lle gusta unhas boas patacas ben fritas e cunha boa salsiña? Pois el ten o segredo. Gerson Iglesias, benvido, como estás? Que tal, Adri? Como estamos? Todo guai, todo guai. Quero falar contigo porque eres o tercer cociñeiro que estás en Comer por Doquier. Sempre que falamos de gastronomía, que mellor que alguén que se dedica a isto, e logo porque estás na final cun total de 21 cociñeiros para escoller as mellores patacas bravas. A pregunta é fácil. Que teñen as túas patacas para que estén tan boas? Pois primeiro, teñen moito sentimento, porque, bueno, cando elaboro algo e eu quero presentar algo, pois sempre procuro tamén, aparte de que este rico, evidentemente, pois tocar tamén un poquinho a parte sentimental, tanto miña como do cliente final. Neste caso, pois son unhas patacas, que son patacas de aquí de Ourense, da nosa provincia. A salsa brava pois tamén está elaborada pois con ingredientes que agora iremos desgranando, como pode ser un chipotle, pero de Padrón, que me fixeron bueno, que o teñen os chicos de Factoría do Lume en Coruña. Estiven falando con eles para levar a mellor salsa brava do mundo para ali a Palencia. E depois nos tomatiños de Mimá, que son Miguel e María, que teñen unha horta aquí en Allariz, e esa é a base da salsiña. E depois, bueno, as pataquiñas, cando se queres, pois desgranamos un poquinho máis de como son. Sí, como claro, facemos. contanos. Sí? Decir, si Pois que empezamos polas patacas. Pois mira, as patacas. Que de ser unhas patacas bravas, pois o que é a pataca en sí tamén, pois damoslle unha voltiña de folla que creemos que tamén poden marcar un poquinho a diferencia, non? Entón, nos que facemos, pois usamos patacas de Soutelo Verde, que está no concello de Laza, pataca agria, da amarela, bueno, pelámolas, e unha vez peladas, pois metémolas en nunha solución de auga con sal. Depois aí botemos pois, un poquinho de romeu que temos aquí na hortiña do hotel, pois temos algunhas aromáticas. Entón metemos o romeu, metemos uns dentes de allo, metemos un poquinho de loureiro e eso, depois pesamos o total de auga as patacas e sobre ese total pois calculamos un 2% de sal, o que sería unha fermentación láctica, porque, bueno, aporta ya aí certos matices que creo que poden ser interesantes, xa lle dá un puntiño de sal, e xa dentro da pataca pois se va a levar certos matices así a ervas aromáticas, un toqueciño de allo, e entón así deixámolas pois 2 ou 3 días, dependendo da temperatura, dentro da auga con sal, e unha vez que a temos no punto que queremos, pois rallámolas así con a mandolina ou cun rallador, así na parte máis grosa, e unha vez relada metémola en auga para que solte un poquinho do almidón, escorregámola ben, apertámolas ben para quitarlle toda a auga posible, e aquí metémola en bolsas de envasar, damoslle así a forma que queremos, bueno, que ven sendo así como uns lingotes pois que teña 2-3 centímetros de altura, despois, bueno, pois 15 por 15 máis ou menos, ¿no? Como un cadrado. Vale, unha vez na bolsa con esta forma, cocémolas ao vapor, 25 minutos, 20 minutos, dependendo do tamaño, eso a 90 grados, e unha vez cociñadas, aí sacámolas do forno, metémolas no frío con peso, para que prensen, que quede eso ben compacto, e aí xa temos a base da pataca. Xa está precociñada, unha vez xa fría e todo, cortámola na forma que máis nos conveña, e aí xa lle damos o golpe de fritor. Unha pataca xa está previamente cociñada, entón va a quedar super crocante por fora, cremosiña por dentro. Aparte, se pode ver nas imaxes que puden ver esa foto da presentación que é moi chula, son cuadradiñas, e logo que comentas ti, se ve que super doradiñas por fora, e logo polo sistema de elaboración que nos contas ten que ser moi elaborado, pero entendo que tamén que é unha das claves que para estar na final e que a xente poida valorar ese tipo de bravas diferentes as que se poden ser máis como as tradicionais, non? Que son de fritir, ca salsiña e listo. Efectivamente, a ver, aquí buscamos pois eso, tamén un formato que, bueno, tamén no concurso buscan un poquinho pois que sexa viable a hora do servicio, vale? Isto sí que dá algo de chollo, digamos, na preelaboración, pero a hora de servicio, como xa tes os paquetiños prácticamente por ración, só tes que cortalas, ou xa telas cortadas, e darlle a freidora como se fora unha pataca que partes dende cero, non? Entón, eso, son 2 minutiños de freidora, a salsiña xa está feita tamén, entón, eso, para o servicio tamén axiliza bastante. E logo que comentabas do pemento Padrón, como consigues facer unha
comentabas que sería unha especie de, non sei se comentabas antes, chipotle ou levada como unha salsa tipo mexicana, pero co pemento de Padrón, non? Pois mira, aquí hai outro chico tarado, pois como a min, ali en Coruña, que en Narón, creo que exactamente, que está a Factoría do Lume, el é Joaquín, bueno, pois tamén ten a cabeciña así un pouco inquieta, deulle voltiñas e dixo vou facer un chipotle de aquí. Entón, pois eso, el colleu os pimentos de Padrón, que cando os deixas madurar poñense vermellos, e subille aí a capsicina, o picante. Entón, o que fixo, secounos e deulle un toqueciño afumado, que basicamente pues, un chipotle, pues eso, é un chile, pues isto que fan en México, e eso seco e afumado. Iso se pode mercar, calquer persoa pode, unha salsa que se pode vender ou solo echada a ti ou a xente que traballa con el? A ver, a todo momento, el xe que fixo unhas probas con isto, ainda non o ten comercializado, pero sí que eu saiba, non sei se se vende por aí comercialmente, se isto xa está. Entón, pues bueno, creo que está así un poquinho casi exclusivo para leválo a Palencia e gañar. Pois era bo compartilo despois. Por exemplo, teño unha receta de membrillo chipotle, a receta de membrillo aquí, mermelada, rebaixada con almíbar, con chipotle, unha mezcla super rica. A min o chipotle flipame. E ahora, pues eso, o de Padrón así achipotlado, pues tamén gustame moito, porque a mí ese toque afumadiño, pues bueno, creo que se presuma, non? Casi en calquera elaboración. Home, as recetas van moi ben. Eu creo que a xente que nos guste comer xa podemos máis ou menos imaginala ese punto crocante das patacas cremosiñas por dentro e ainda por riba unha salsa de chipotle con pimentos de Padrón. E isto súmalle, Adri, ti ahora, mira, pechamos os ollos e imaginamos unha fonte así de forno, cos tomates de mi má, super maduriños agora que están en plena tempada, un par de cebolas de aquí de Vilar de Santos, de Postoiro, uns dentes de allo así machacados, ben de aceite de oliva galego, se pode ser, tamén de que ten abril. E isto todo metémoslo no forno 150, 160, pois cunha poliña de romeu tamén, algunha aromática máis se nos apetece. Témoslo no forno aí un par de horas a 130, 140 grados. E ese sabor aí super concentrado de ese tomate, esa ceboliña, isto xa estou probando, non? E isto, pois eso, tamén xunto co chipotle vai ser a base do trituradiño, depois emulsionado, pois vai ser a nosa salsiña brava que imos levar a Palencia. Que rico, que rico. Pois nada, se quedes probalas, xa sabedes que aquí en Allariz podedes degustar estas... se podría comer aquí no restaurante Ebra, non? Erva. Restaurante Erva, eso, que veñan, pero a xente con matolas e con matolos que rápido, que nos quitan de las manos. Contame un pouco como... Cal é o teu traballo aquí no Hotel Oca de Mondariz, no restaurante Erva, e logo pues, estás tamén facendo os eventos das bodas. Sobre todo o tema da que estás avanzando hacia unha cociña máis vegana, produto local, produto ecolóxico, non? Estás avanzando hacia tendencia que ahora cada vez se eleva máis. Por que este cambio? Bueno, como estamos grabando non te vou dar unha colleja, pero estamos en Oca Vila de Allariz, onde dixeches Mondariz. Ah, pois tens razón, teño mal escrito aquí. Non te preocupes, a mí. Pois mira, vouche contando. A miña función, pois basicamente, eu son o xefe de cociña da restauración do Hotel Oca Vila de Allariz. Bueno, pois eu viñen aquí coa intención, pois un poquinho seguir a línea que se seguía en Oca, e pouco máis, pero bueno, eu teño a desgracia ou a virtude de que cóstame moito estar parado e digamos, ter unha rutina fixa todos os días, eu non podo con eso. Entón, pois, bueno, pois aquí xuntouse varias cousas, pois que tamén en tema familiar, pois tamén, bueno, pois fomos tendo inquedanzas sobre outro tipo de, bueno, como poder levar outro tipo de vida diferente. Isto ven todo a partir, bueno, pues que vas informándote, vas vendo documentais, vas vendo pues, o que pasa no mundo, e tamén a nivel familiar, pues temos eso, creo que temos unha mente aberta, non somos pechados, pues temos un espírito crítico bastante elevado, que creo que é algo imprescindible. Pero con isto te refires a que a parte da túa familia é vegana, non? Ou hai tes membros que son veganos, non? Somos o núcleo familiar completo. Ti agora serías vegano 100% ou sí, 100%, non?
Eu xa levo como 4 ou 5 anos pois cunha, bueno, tema alimentación pois 100% vegetal, ademais de un modo de vida pois vegano, que, bueno, pois eso, foi algo que fomos aí pois pouquiño a pouquiño. E, bueno, ao final daste conta de que é unha forma de vivir pois moito máis respetable bueno, creo que con todos os seres que cohabitan con nos no planeta, pois que tamén queremos que unha forma máis axeitada de vivir e colaborar coa sostenibilidade medioambiental, e a nivel, pois, digamos, da comida, máis centrados, pois, a nivel nutricional, pois é unha dieta que pode ser perfectísimamente completa, que non lle falta nin lle sobra nada, e, bueno, pois, ao final chegamos, tanto familiarmente como eu no meu traballo, que a evolución dentro do traballo pois foi máis lenta porque hai que xestionar moitas cousas, pero bueno, foi unha decisión que tomamos. Primeiro empezou en casa e que funa eu extrapolando tamén o traballo porque, bueno, creo que tamén aplicando isto pois a nivel laboral da cociña, pois creo que é perfectamente levable. Ao final creo que a xente que busca pois é comer rico e nos por enriba deso, pois eso, pois é saudable. Están colaborando tamén pois co cuidado do medio ambiente, están colaborando tamén moito pois coa economía local. E, bueno, tamén dentro do concepto de hotel, pois é un hotel que é spa, que está en proceso de ser un balneario, pois, bueno, xa que ves cuidar pois o corpo, pois, digamos, coas augas termais e todo, pois tamén nos axudar na medida que poidamos, pois, ofrecendo unha oferta, nunca mellor dito, pois, que vai acorde co concepto. E logo aquí, por exemplo, en Erva, a xente que veña a comer ou que se hospede no hotel, que opcións ten na carta? Tes unha parte vegetariana, vegana, e logo outra parte pois con carnes, peixes, con produto produto de que ourensán, de non sei se de galiñas, de porcos, de vacas que teñas por aquí pola zoa. Bueno, pois contoche. Hai, digamos, como 3 espazos de oferta, non? De gastronómica. Digamos que na parte de recepción hai como un pequeno hall con sofás, con mesas baixas, e aí ofrecemos unha carta máis informal onde máis ou menos pois eso, 50% de oferta é vegetal, e aquí pois eso, topamos dende queixos locais, como pode ser o queixo do Rexo, eso, pois unha táboa de queixos galegos, entre eles pois está o queixo do Rexo, hai a táboa de xamón de boi, depois eso hai pois, sándwich, hamburguesas, dentro destes pois sempre hai unha opción vegetal por lo menos, pois facemos un hummus moi ricos, etc. Despois no restaurante Erva xa propiamente, pois aí temos a carta é 100% vegetal, aínda que, bueno, hai en 2 platos no que esta opción vegetal como principal, pero hai opción tamén porque, bueno, queremos ter, pois non somos conscientes de que estamos en Allariz, bueno, pois hai certos produtos que considero que podemos telos, a xente que teña opción de elexilos. Pois facemos unha pinza, por exemplo, que as fai Nico aquí en Cea, que, bueno, Nico pois fai panadeiro, e, bueno, tamén pois é un amante do produto local e el ten ascendencia italiana. Entón, pois, bueno, entre todas as cousas que fai, pois fai unha pinza que, bueno, digamos que foi como o formato é como unha especie de pizza, vale? Pero, bueno, ten unha fermentación lenta, faise con trigo do país, bueno, pois nos temos o que é a base, a masa en sí, e depois esa opción que temos, a principal da carta, pois sería con shiitake de tribes e tomatiños confitados, e depois hai a opción tamén de outra opción que sería con queixo do Rexo e xamón de boi. É dicir, que o shiitake fais aquí? Sí, aquí de Ourense, non? Sí, aquí cerquiña. Ángeles, outra muller tola da cabeza, pois que vou cultivar shiitakes aquí en Tribes. E, bueno, tamén é importante, pois eso, que me gusta tamén detrás dos produtos nomear as persoas que están detrás, que me parece moi importante. E eso, pois, bueno, aquí hai pois, eso, un tecido importante pois, no Rexo, que é un ecoespazo que hai aquí, pois eso, que fan queixos, eso é todo de vaca, cabra e ovella, sobre todo ovella, bueno, pois fan cousiñas aquí, entón, pois, bueno, tamén, pois, eso, gustanos, pois, dar apoio ás empresas locais, e depois, eso, moitísimo produto da horta, pois, son Miguel e María, da horta de mi má, e a partir de aquí, pois, bueno, xa empeza o noso traballo como cociñeiros e cociñeiras de, bueno, darlle unha voltiña e
E traballar, por exemplo, temos un prato que sería un satay, que facemos a base de sería eura, e o satay, bueno, é unha salsiña pois, que vai a base de coco, lima, cacahuete, basicamente, non? Por exemplo, o cacahuete, pois temos, bueno, todas as cremas de froitos secos, pois tamén traballamos con unha empresa de Coruña que se chama Lenat, e bueno, pois eso, ten... Pois, que sabor mandan as cremas feitas, non? O fruto seco vos manda. Non mándanos pois cremas, normalmente pois un praliné ou a crema de abelás, usamos unha para os almorzos que é unha de abelás con cacao e dátiles, que digamos que pois retiramos un produto comercial que máis ou menos coñecemos. E reducción do azúcar tamén, non? Efectivamente, reduce azúcar e, bueno, as abelás, por exemplo, son españolas, o cacahuete tamén, as amendoas tamén, que traballan produto certificado ecolóxico e nacional de España, non? Entón, bueno, pois que todo un poquinho pois vai acorde coa filosofía nosa. E cando traballas con produtores locais, gustache tamén a veces darlle ideas ou para as novas tempadas de decir, oye, a ver si este produto que comentabas, igual o do sitake, ese tipo de produtos de foras, gustache igual decir, oye, po ano se podría igual plantar esta verdura ou intentar traballar con este produto, a ver que sae, a ver como se dá para logo intentar meterlo na carta do restaurante? Por suposto, que sobre todo con mi má, pois eles ata xa a tempada anterior xa me ofrecen así, traen como unha revista de sementes con variedades de diferentes cousas e eso, me din que propoña algunha cousa ali por se queren... A ver, ao principio costalles un pouco porque, bueno, igual están feitos máis ou menos a facer sempre o mesmo, pero bueno, como ven que depois eso ten aceptación, porque, bueno, tamén máis restaurantes de aquí da vila pois traballan con eles e ven que as cousiñas que fan así un poquinho diferentes pois van tendo saída e que dan moito xogo. Entón, pois, bueno, sí que están animando a facer cousiñas diferentes e mola moito. Home, se agradece, en Gondomar, por exemplo, tamén hai unha horta que traballa claro, con tomatiño, con outro tipo de verduras e hortalizas, e ao final é bo tamén para Gondomar, para restaurantes, para as casas que tamén os venden, poder ter acceso cando ti non plantas na casa, porque sí que nos povos é común, pero ti igual se vives nun edificio non tes acceso a iso, poder mercar produto local que ao final sabe a casa. Hai xente que nunca tuvo esa opción, é dicir, compra pues, no supermercado sempre, non sabe a que sabe o produto feito na casa, un tomatiño que leva igual 2-3 meses madurando nunha casa, e iso só consigues se vas a unha boa horta, non? E non no supermercado que sabe chauga e a pouco máis. E mira, vouche dicir algo, non vou aportar algo aquí que son reflexións, bueno, pues que fun facendo eu durante a miña vida laboral, e que incluso eu, bueno, na miña filosofía a hora de cociñar, evidentemente busco que este rico a elaboración, non? Pero eu que teño como varias cousas aí arriba a mesma altura, coa mesma importancia que o sabor, non? Que é apoiar no medida posible ao produto local, á economía local, que sexa sostible, que, bueno, máis ou menos isto xa vai enlazado, e depois eso, que nutricionalmente pois que sexa bo, que sexa produto de tempada. Entón, para mí, iso son premisas básicas que xa non é o sabor. Que ás veces, quer dicir, hai produtos de outros sitios que poden estar máis ricos que os de aquí. Quer dicir, o ya tiveramos o mellor en todo, pero a veces non ten por que ser así, pero ainda así, creo que temos a obriga pois, de seguir consumindo o produto de aquí, inda que non sexa... Eu creo que xa é o mellor simplemente porque é o noso, é o que está aquí, bueno, creo que se así é por algo, entón, pois creo que ainda así debemos apoiar as nosas produtoras e produtores sempre. Por suposto. E que cada vez debería facerse máis, eu creo que cada vez son máis os restaurantes que optan por traballar co produto local. Cando ti tes unha carta que é vegana, un plato, como potencias para que a xente que nos escoite este acostumada a comer carne, peixe, como usas o produto para que nun plato principal teña ese protagonismo? E ti digas, pois, bueno, poñoche aquí, por exemplo, unha berenxena, e a berenxena é o que no caso dun plato carnívoro sería pois un solomillo. Como consigues que a xente que non está acostumada a comer verduras dicir, pois mira, este é o produto principal e logo vai acompañado de outras verduras que serían como acompañante? Iso como se consegue? A ver, isto é un proceso complicado. Complicado. Para mí, evidentemente, non. Que dicirnos, o que intentamos é trasladar a xente pois que é comida, que está rica e que
evidentemente, a xente pois que, bueno, que hai a maioría, ¿no? Pois que son xente que come de todo, pois que non lle vai pasar nada por un día non comer nunha comida dun día, que non lle vai pasar nada por non comer ningún produto animal, non? Eso, nos meses que levamos con esta carta, pois a verdade que temos que dicir que as opinións son unha crítica moi boa. Si que a xente, pois, a veces se sorprende un pouco, pero ainda así, bueno, temos un traballo tamén coa xente de sala, pois que lle transmita seguridade, que nos estamos facendo o correcto, que é comida que está rica, que está ben pensada, que é nutricionalmente completa, e así, que decir, ninguén se marchou dali escandalizada porque teña que comer carne sí ou sí, non? Entón, bueno, creo que a aceptación en xeral pois está sendo moi boa, e ao final pois son pequenos muros que a veces, incluso a min, eu tiña as expectativas pois incluso peores do que está pasando na realidade, non? E ao final, bueno, creo que a xente pois tamén está un poquinho aberta a probar, a cociña está feita con cariño, con amor, bueno, hai bo produto. E vos usades, por exemplo, seitán, tofu, algún produto que pudese simular, que aparte é ricos en proteínas, que pudese simular algunha proteína animal, aparte das verduras, ou non? Pois mira, na carta só teño así, digamos, de un produto que xa ven feito, digamos, a Eura. Despois, certas cousiñas, pois algún tofu sí que usamos, igual algunha elaboración, pero non está dentro da carta, porque, por exemplo, o tofu, sí que hai un tofu que se fai galego, que é o tofu Landeira, de José Antonio, que o fai en Coruña tamén, e el cultiva a soia aquí en Galicia tamén, que dicir, o proceso faise completamente en Galicia con produto galego. Entón, creo que é un proxecto tamén que é importante apoiar. E tamén usamos o tempé de Tempexebre, que é outra empresa tamén que está en Coruña, que tamén se fai con soia, galega, ecolóxica. E, bueno, son certos produtos que creo que merecen a pena e que sí que os apoiamos. Seitán, nos facemos un seitán tamén, facémolo nós, que usamos tamén despois para hacer como uns tacos, vai así adobado pois con unha salsiña tamén agripicante, e facemos uns tacos de, pois eso, con seitán así rico, así desfiadiño, todo rico, eso vai con un poquinho de lima para dar un toqueciño, un toque picante. Como se fose carne desmechada, non? Algo así, sí, claro. Exactamente. Despois dentro do restaurante pois tamén temos un menú de degustación. Digamos, na carta si nos permitimos pois ter estas cousiñas un poquinho, digamos, que imitan pois produtos ou elaboracións cárnicas, porque, bueno, tamén queremos que é importante pois que cando a xente vexa a carta pois que vexa cousas pois que lle sexan familiares e que se sinta un poquinho máis cómodas, non? Entón, pois, bueno, xogamos un poquinho, pois eso, coa Eura, con algo de tofu e co taco este de carnitas que chamamos, non? Carnitas vegetais. Bueno, isto axuda tamén a que a xente, pois, se sinta máis cómoda, que vexa aí, que non vexa cousas na carta, pois que vexa a carta e non lle soe de nada. Entón, imos xogando con isto. Depois, por exemplo, tamén temos pois un plato que son tomates de mimá, que os pasificamos e os acompañamos dun ajo blanco de castaña. Que rico. Como estando en Ourense, pois a castaña non pode faltar. O ajo blanco, pois facémolo con vinagre do Ribeiro, que fai tamén Xoan Pablo, con aceite galego, tamén do de colleta propia de abril, e a castaña, que é un produto aquí pois super tradicional en Ourense. E depois xogamos aí cuns contrastes tamén con xel de cebola, da de Postoiro, un pesto de alfábega tamén de mimá. Entón, pois, bueno, pois son uns tomates así con a textura tipo como, non sei, unha cirola pasa a textura, entón queda o sabor super concentrado, un toque agridoce, e pois eso, coa cremosidade do ajo blanco, pois tamén é un prato super interesante. As berenxenas que falabas, pois tamén son berenxenas de aquí de mimá, que se pelámolas, facemos o vapor e despois traballámolas como se fora un tonkatsu, ¿no? Que ao final, pues eso, vai marinada así un tipo oriental cunha salsa de soya que traemos de Cataluña, que elaboran ali. Xa pensei que era galega tamén, digo, tamén sorprendendo con todo o que facemos aquí. Aí non chegamos aínda, pero bueno, seguro que todo está en camiño. E eso, pues despois vai empanada. Tamén vai un toque de freidora, queda así correntiña, creo que é dos meus platos favoritos. E que máis? Onde estaba, Adri? Que xa me perdín.
Bueno, estás falando toda a variedade de produtos que hai que traballades. Pero che iba a falar do menú degustación, vale? Porque No, temos sí. tamén unha opción dun menú degustación que podes tomar solto, ou tamén está incluído dentro dun paquete pois, do hotel, non? Con noite, con spa, e o menú degustación, que chamamos aqua e erva. Entón, pois, son sobre 8 pases, máis ou menos. Tamén, pois, aquí xa facemos, igual en algúns dos platos, pois, partimos da base de algún plato da carta, pero despois eso, con produto así... Normalmente procuramos que xan platos efímeros, que se fagan só ese día para esas persoas, e que nunca máis se volvan a repetir. Entón, bueno, parecenos interesante, porque tamén, bueno, estás facendo algo exclusivo para esta xente que ven, que confiou en ti, e, bueno, pois que se gasta pois, parte dos seus cartos en vir a probar algo diferente. E aí, pois eso, é unha cociña tamén un poquinho máis persoal. Claro, ese tipo de menú que faz tamén co produto que che chega cada semana da horta, non? Oye, este mes ou estes meses temos estes produtos. Vamos a traballar con isto. Ahora se entrou este produto novo. Vamos a traballar con... Porque comentabas antes, te adaptas un pouco a temporalidade do produto que des aquí, non? Por exemplo, mi má, pois eso, mándame por WhatsApp todas as semanas pois un listado cos produtos que ten esa semana. Pois eso, en base a eso, pois eso, tamén por outro lado, pois con despensa de lujo que están en Coristanco, lujo tamén ven por Lucía e José, que son dúas persoas maravillosas que tamén fan cousas moi chulas. Pois, por exemplo, traballo moitas legumes deles, que tamén é unha base importante que ten que haber pois eso, aporta unha base de aportación de proteínas importante. Pois eso, procurar pois eso, con menú en total pois que teña que sexa equilibrado, non? Que xa as súas partes de a súa grasa, os seus hidratos, a súa proteína, pois eso, que sexan menús completos. E tamén a idea da carta tanto como do degustación, pois que sexan menús que podas comelos a diario. Evidentemente, a xente non o vai facer, pero creo a oferta que teñamos aquí pois pareceme importante que sexa comida pois que te podas comer a diario sen que sexa malsana para ti ou que te vaya, que decir, ou que vaya en contra da túa saúde, digamos, non? Sí, comida ao final máis lixeira, que che sente ben, que como din sempre hai que comer e que logo te puedas facer o día, non tienes que tumbarte no sofá a reposar todas as calorías que te metilles. Exactamente. Entendo polo que me dis que gustache a cociña vegetal, gustache directamente produtos da horta, traballar moito co produto. Entendo entón que estás en contra un pouco do bacon vegano, calamar vegano, produtos veganos super procesados que ao final non deixa de ser un montón de calorías, de grasas, de conservantes e colorantes, non? Que opinas deste tipo de produtos? Bueno, a ver, estos produtos, que decir, no mundo omnívoro e no vegetal, pois hai cousas pois que son máis sanas, outras que son menos sanas ou insanas, non? Dentro desto, ver, son produtos que poden ser interesantes pois para xente igual quera dar un paso hacia unha alimentación máis vegetal, pois por temas de conciencia ou mellor, que lle apetece pois ir meténdose neste mundo, pois creo que é unha boa forma de ir introducíndose pois nunha alimentación vegetal. Despois no tema pois máis emocional, pois o ético, pois tamén é unha forma pois eso de deixar de causar sufrimento en animais. Pois, bueno, unha forma de sustituir a proteína animal por vegetal, non? A ver, son cousas, pois, creo que como debería ser no mundo tamén cárnico, pois que deberían ser cousas moi esporádicas, son cousas que, o que falamos antes, que de sabor, pois, están moi ben, pero depois a nivel nutricional, pois, xa non... Pois, bueno, non todas, pero, bueno, sei que hai, por exemplo, a Eura, é un produto moi poquinho procesado, de feito, bueno, é fariña de soia con aceite de oliva e auga, pois algunhas especias, que dicir, non leva nin leva por eso está na carta, senón non estaría. Depois hai outras certas cousas pois que, bueno, podes xogar con elas pois de vez en cando. Nós temos tamén unha hamburguesa vegetal que procuramos que sexa o máis natural posible, porque, bueno, dentro das hamburguesas vegetais hai nas moi naturais e depois hai, pois, moi elaboradas, non? Entón, pois, bueno, intentamos xogar con eso. Por exemplo, nun evento, a veces aquí no xardín, pois facemos, durante o verán, pois facemos unhas festas así pola tarde, solpor ou sunset, bueno, pois hai algo máis informal, digamos, máis canalleo, entón aí igual te podes permitir pois facer unha das elaboracións con xogar con estas cousiñas. Bueno, creo que nos adaptamos un poquinho ao donde e ao porqué, non? Cando para estas cousas.
Pero bueno, non adoitamos a abusar destes produtos. Para rematar ca cociña vegana, e antes de, me gustaría tamén logo falar da túa época anterior, cando abriches Ruse Ruse en Vigo, que facías antes de Ruse Ruse, bueno, un pouco como empezaches, para rematar ca cociña vegana. Falaron moi ben dun ceviche de caqui, que faz teu, non? Dos teus pratos preferidos, pode ser, non? Bueno, pues joder, bueno. Pasa que eu, cando vou a eventos ou a show cooking ou así, procuro nunca repetir pratos, non? Entón, si que isto fora, pues fixera aí un co caqui, pues fixen unha pequena colaboración, fixen 3 ou 4 elaboracións, fixen un carpacho, fixen tamén algo con caquis asados, o ceviche, pues a verdad que o ceviche, pues trateino como se o caqui, pois dei a importancia do peixe, porque, bueno, tamén a colaboración tiña que ser o caqui o principal, e trateino como se fora o peixe, pois eso, coa súa ceboliña, os seus choclos, o leite de tigre, todo eso, e a verdad que quedou rico. Tedes ceviche aquí agora, en Erba? Pois non, pero bueno, xa me estás dando a mí é un plato que me encanta, cando vin o do ceviche se me apunto. Que, bueno, tamén, quería aclarar algo, non? Porque tamén algo que aquí non procuramos usar moito cando transmitimos aos clientes e clientas, pois que preferimos dicir cociña vexetal, porque, bueno, creemos que preferimos que deixar de vegano e vegana para as persoas, e despois, pois eso, que o cociña, pois é unha cociña pois vexetal, 100% vexetal, con un par de opcións. Entón, sobre todo de cara ao cliente, pois, porque, por desgracia, todavía... Bueno, por desgracia non, porque hai certos intereses que se ocupan de que o veganismo pois poñerlle etiquetas e cousas que realmente pois non son, e por desgracia pois a etiqueta de vegano e vegana pois hai moita xente que bota para atrás. Lamentablemente é así, non? O galla pois isto se normalice, pero por exemplo, nós de cara ao cliente pois procuramos non usar a palabra vegano e vegana, porque sabemos por a experiencia pois que causa rechazo, non? Ui, aquí vanme por a leituga. Causa rexeitamento, non? Entón, pois eso, pois temos a experiencia, pois xente a veces pois ven o menú de degustación e non ten nin idea do que vai tomar, porque, bueno, o menú é prácticamente diario e exclusivo, como che dixen antes, e hai xente que pois que non se deu conta cando terminou de que non comerá nin carne nin peixe, porque ti, bueno, vas ali, presentas o plato, terminas na mesa, vas xogando, aparte xogas con sabores, porque, bueno, dentro da cociña vegetal é un mundo super inmenso onde podes facer de unha leituga así fresca ou natural sen nada máis e podes terminar pois eso con demi-glace de verduras, sabores super concentrados, xogas con as fermentacións, que, bueno, tamén teño formación en fermentacións e gustame tamén xogar con eso. Quer dizer que hai unha gama de sabores pois impresionante e eso, acabas cos, pois non sei, te imagínate un seitán así glaseado con unha demi-glace así vegetal super contundente. E eso, ao final, pois acabas, ou que tamén despois coas sobremesas, pois acabas con chocolate, temos un culán, por exemplo, vegetal. Entón, pois, bueno, ao final, creo que cubres unha gama de sabores tan completa e todo, pois que hai xente que chegou ao final e nin se enteraron de que era todo vegetal, vamos. Ahora que me comentabas o tema dos fermentados, vos tamén facedes en tema bebidas caseiras, como pode ser a kombucha ou algún tipo de bebida así? Sí, facemos de todo, según teñemos máis tempo ou menos, pero bueno, hai cosas así super sinxelas que, por exemplo, tepaches, que non leva ningún tipo de SCOBY, eso non leva, bueno, as SCOBY son como unha especie de xelatina, pois que é unha conxunción de bacterias e levaduras, pois que, por exemplo, que se fai os kéfires ou as kombuchas, vale? Neste caso, para o tepache, pois non necesita nada deso. O original, digamos que se facía coas peles das piñas, ali por México, sobre todo nos usamos tamén o corazón central, o tronquiño este que hai dentro, que é un pouco duro e fibroso. Entón, pois eso, coas peles e co tronco central, pois eso, metémolo, cubrimos con auga, botamos sobre uns 100 gramos por litro de mezcla, e eso deixámolo fermentar así espontaneamente, ao seu ritmo, tamén leva 2 ou 3 días, e aquí consigues, pois, que eso, os microorganismos, digamos, que hai na pel da piña é importante non lavala, porque é importante esas bacterias, esos bichiños que hai por fora, que nos van a axudar a fermentar, e iso, pois teremos aí unha bebida, pois, según a deixemos máis ou menos tempo, máis doce ou máis ácida, con algo de agulla. E a acidez colleríase co tempo. Efectivamente, que decir,
seguramente é importante aquí a temperatura coa que traballemos, pero bueno, normalmente aos 3 días pois xa seguramente máis tipo un refresco con algunha burbulliña por aí interesante, e eso, se deixas 4 ou 5 días, pois xa, digamos, igual se deixas unha nana, pois xa tes casi como un vinagre, xa se pasaría de ácido, que bueno, sería outra opción igual, se nos gusta como vinagre, pois podemos usar como vinagre. Entón aquí o que pasa que hai pouca, bueno, desinformación, bueno, que a veces non, o escoitar a palabra fermentado, pois hai xente que bota para atrás, non? Entón, pois bueno, que estos son procesos que hai que telos controlados, evidentemente. E que pasa? Que tío meterlle unha carga de azucre unha fermentación como esta, ou de sal en fermentacións lácticas, por exemplo, tío, que vas facer é que moitos dos microorganismos que hai que non nos interesan, pois eses microorganismos que non están cómodos nese ambiente de salino ou doce, pois van morrer. E os que se van desenrolar son os que nos interesan, que van provocar esta fermentación, pois que é unha fermentación, digamos, alcohólica, ainda que depois o grado alcohólico pois, pode ser mínimo ou nada. É dicir, as kombuchas, kéfires e tepaches poden xenerar sempre un pelín de alcohol, que isto hai xente que non o sabe, é importante, poden ter... Pues pero non para emborracharte. Non, a ver, tes que eso, pues igual 0,5 grados poden tal, pero bueno, que tamén é importante que saiba, porque hai moita xente menor ou nenos que a toman, que eso, que un pouquiño, seguramente non pasa nada, pero bueno, que se saiba que algo de alcohol poden xenerar, e eso, pues todas as bacterias, digamos, malas, pues van nese proceso de fermentación morren, e as que están cómodas aí, que son as que nos interesan, pues son as que se van desenrolando, provocando a fermentación. Entón, pues eso, aí evitas tamén... Por iso é importante que controlar ben a cantidad de sal ou azúcar e a temperatura, porque claro, podes pasar dunha fermentación, que eso é bo, a algo podrido. Entón, hai que controlar aí moi ben, pois eso, que teña as cantidades que teña que ter de azúcar, porque eso vai ser o que vai facer que os microorganismos que nos interesan, pois que non se desenrolen e se multipliquen. E este tipo de bebidas, como en que momento ofrecedes a xente que ven aquí, pois de xa entrar cando ofreces as bebidas, oye, temos estas opcións, non sei, tamén os almorzos no hotel pola mañán, no menú de degustación para dar máis xogo ao menú, como facedes? Normalmente poñémolas de aperitivo. Cando a xente se sentan na mesa, pois ofrecemos un aperitivo sólido e outro líquido, que normalmente pois eso, pois ven sendo pois un tepache, unha kombucha, eso feita por nós, que é verdad que pois mola poder ofrecer algo así diferente a xente, e eso normalmente vai no aperitivo. En épocas máis baixas que podemos facer máis así diferentes, pois eso, a mellor pois ofrecemos con algúns platos tamén unha maridaxe con algunha pois con unha bebida feita por nós, ou incluso tamén algunha sobremesa tamén. E logo, o que comentabas ti, non? A xente non se imagina a cociña vegetal como acostumados a ensaladas, acompañamentos moi básicos. De feito, coñezo xente que non come carne, nin ovos, nin lácteos, que igual vai a unha casa e hai persoas maiores e dice, oye, eu non como todos estes produtos, non? E claro, fai unha ensalada, porque non saben, pois, teño un pouco de tomate e cebola e dicen, joder, todos os días isto. Non saben, non existen, non pensan en coller unha berenxena, picala, botalle un curry, facer un sofrito, é dicir, traballar como traballas unha carne, pero con outros produtos sustituindo. E ao final, é o que comentas, consigues un montón de sabores diferentes, e se aquí faces un menú de degustación, podes comer diferentes texturas, diferentes sabores, viaxar a diferentes partes do mundo, e o que rematar é dicir, ostras, non comín carne nin peixe e non a botei en falta. E a xente non se dá conta diso. Que dicir, ao final, bueno, nós que somos profesionais desto, pois, ao final, que dicir, a cociña son técnicas. Que dicir, podes aplicar a carne, ou podes aplicar pois, a produtos vegetais, que ao final, pois é importante pois, ter en conta isto, non? Que dicir, a ver, nas casas igual unha boa, pois costalle un poquinho máis, pero bueno, ao final que dizer, tamén hai que ter claras pois, varias cousas a nivel nutricional, que dicir, unha persoa non se pode... Porque, bueno, a nivel cárnico, pois, máis ou menos sabemos que a carne e o peixe pois, teñen proteína, pero a veces non sabemos se no mundo vegetal onde está a proteína, onde está o calcio, moitísimas pois eso, cousiñas así importantes na nutrición. Entón, pois eso, cousas básicas, pois as legumes son moi ricas en proteína, que dicir, por exemplo, se faz uns garbanzos, pois a nivel proteico non tens que botarlle chourizo, nin panceta, nin carne, que dicir, xa ten, pois eso, sobre un 15-20% pois do garbanzo xa é proteína, que dicir que a nivel de cantidad de proteína, pois pode ser totalmente compatible coa de orixe animal. E
E eso, saber, pues eso, pues que as legumes, por exemplo, son ricas en proteínas, e igual que todos os derivados, que decir, o tofu é rico en proteína, o seitán é a proteína do trigo, do a gluten. soja texturizada tamén, non sei se esa ten un montón de proteína, fibras, vitaminas, minerais. Por exemplo, eso, a soja texturizada en seco pues ten un 40 e pico, un 50% de proteína. Entón, pois eso, tamén as legumes son ricas en calcio, o brécol é super rico en calcio, ácidos grasos pois atopamos nos froitos secos, nas sementes, son moitísimos produtos. Entón, que é importante tamén pois eso, ter un poquinho claro, pois, sobre todo se a túa dieta se vais a basear nesto, pois ter claro pois outros 4 conceptos para que non falte de nada. A ver, logo tamén penso que se comes mal cando comes carne e peixe vas comer mal se te pasas ao veganismo, non? Ou a ser vegetariano, e ao final cando comes ben, cando comes carne, creo que se te pasas, se o deixas, te interesa o faz ben, non? Eu creo que ao final a xente que te interesa pode decir, oye, como podo suplir as carencias que teño, pois o que comentas ti, pois un día como garbanzos, outro día como tofu, outro día como outra verdura para ir compensando. A ver, se ti tes a intención de adoptar unha dieta vegetal, evidentemente, que dicir, a ver, evitas pois colesterol, no mundo vegetal non está o colesterol. Bueno, creo que en maior ou menor medida estás colaborando tamén por unha maior sostenibilidade e bueno, tamén outra cousa boa que estás aportando pois que estás evitando pois sufrimento animal, que é unha parte, bueno, para mí é super importante. E eso, quero dicir, a nivel creo que igual de contaminación ou de emisión de gases, pois creo que, bueno, estou seguro, porque hai datos que así o din, non? Que inda que sexa un procesado, pois ao nivel de contaminación é moito menor se algo vegetal que animal, non? Pois a nivel sabor, creo que hoxe en día pois poden estar nos dous pandos podes atopar cousas super ricas e a ver, pero evidentemente o que hai que animarnos a xente, en xeral, pois a ter unha dieta sana, equilibrada e natural, non? Sen evitar no máximo posible os procesados e eso, bueno, xa o din moitas fontes a nivel mundial, non? Que ten que haber un proceso casi obligatorio, non dunha transición hacia unha alimentación onde aumente a proteína de orixe sobre vegetal. todo reducir a cantidade, é dicir, a mí eu son carnívoro e sei que na miña casa como moi pouca carne, é dicir, como moito tofu, moito seitán, pero ao final un pouco por saúde, disfruto moito, me gusta un día pois comer un bo salmón serrano, pois comer un bo peixe, un bo marisco, pero intentar reducir a cantidade. Eu creo que iso é unha evolución que é necesaria. Xa non digo para ser o 100%, porque non o sei. Eso, creo que plantexarse un 100% claro. Complicado, pero que dicir, ainda que cada vez hai máis xente pois, que vai tanteando, pois, probando pois, un tofu, un seitán, e van introducindo poquinho. Es que a mí isto pareceme super importante, porque a nivel medioambiental, a nivel de saúde, pois o nivel que se está levando, pois eso estáse consumindo casi o triple da carne que se debería consumir en España, non? Claro. E isto non é sano, non é viable a nivel pois, medioambiental, porque eso leva detrás pois, unhas emisións brutais, e eso, pois, a nivel saúde, que creo que é o que deberíamos mirar cada persoa, pois é super importante pois, ir facendo pois, ir xogando con estas cousas que a veces en certas cabezas pois costa moitísimo entrar, pero bueno, que proben, que vayan xogando, que con estas cousas. E logo non pensas, a isto é unha opinión persoal miña, non sei se a compartes, que eu creo que comemos demais. É dicir, eu estou delgado, non engordo, pero eu como demais. É dicir, hai días eu creo que a diario. Eu coñezo moita xente que comen demais. Eu creo que antes non se comía tanto e non é necesario comer tanto. Eu penso moitas veces, aparte de tirar moita comida, eu son dos que penso que non é necesario comer tanto. É dicir, estas comidas que común de almorzar, logo merendar, logo comer, ás 12 da noite chegas con fame, te pegas un desayuno, unha cea que flipas. Eu creo que comemos demais. Eu creo que esos hábitos que ahora están empezar a estar moi de moda o asuno intermitente. Eu creo que en parte eu noto que cando como menos eu estou mellor.
ou si como menos veces ou menos cantidades, estou mellor que cando te pegas e te zampas un plataco, logo un poste e tal, e logo te quedas no sofá dicindo, a ver se entra unha oriña e empezar a recuperar. Claro, o problema é ese, o sofá, non? Quer dicir, aquí, pois, hai que remontarse igual a 50 anos para atrás ou 40, quer dicir, o modo de vida que hai hoxe non ten nada que ver. Quer dicir, hoxe, pois, igual estamos diante dunha pantalla, pois, co teléfono no sofá, pois, 3 horas, no traballo, pois, hai xente, pois, que está sentada, que temos antes, pois, moitísima máis xente adicábase, pois, tiña a súa horta ou non tiña os medios de transportes que hai hoxe. Antes a xente movíase moito máis, igual podían comer moito, pero bueno, porque sabías que ti seguramente necesitabas aporte calórico para tirar un día inteiro. Hoxe en día, pois, a modo de vida que temos, pois, non é o que había antes. Entón, pois, bueno, vimos en patinete eléctrico, tirámonos, pois, sentados moito tempo, canto tempo tirámonos co móvil todo o día sen facer outra cousa. Entón, claro, temos que ser conscientes das calorías que queimamos a hora de saber as que consumimos, porque senón hai unha descompensación. E, bueno, a obesidade no mundo, pois, é un problema enorme. En España é un problema moi grave, sobre todo en nos peques e nas peques. Dame moitísima mágoa, pois, ver as moitas merendas que levan aos peques aos coles. Dan ganas de chorar. Creo que aquí hai que tomar medidas a nivel institucional. Certas cousas creo que non deberían estar permitidas. Por exemplo, no cole que iban os meus fillos en Vigo, pois tivo que se tomar unha medida drástica de que só se podía levar froita. Houve aí un revuelo brutal, case lle queiman o cole. Quería levar bollería, non? Porque aí era moita máis merda. cómodo, a miña filla non come froita, non sei que. Que pasou? Empezaron todas as crianzas levando unha peza de froita que se puñan común na clase e depois cada un, cando tocaba, pois podías coller a túa ou outra. Acabaron o curso levando 5 pezas de froita cada crianza porque papaban todo o que había. Entón, quero dicir, só hai que facelo. Moitas veces só hai que facelo. A veces non comen a froita porque hai un problema en casa, que igual en casa non hai froita accesible, non está a nosa alcance. Mamá e papá non comen froita. Entón, claro, aquí xa hai un problema de base que hai moitas veces que hai que ver as cousas como están na casa. Se está ese produto disponible, o produto sano ten que estar sempre disponible. Os produtos, pois, que xa sabemos perfectamente as mamás e os papás que hai que comelos moi esporádicamente ou non comelos nunca. Entón, non se poden sustituir merendas por chuches, non se pode, que decir, hai que merendar. Bueno, isto é a miña opinión, é o que eu recomendo, non? Bueno, non quero sentar cátedra nin dicir o que ten que facer a xente, non? Pero creo que o principal nunha merenda, por exemplo, ten que ser a froita, e despois, cando coma a froita, pois se come, pois, un bocata ou que sexa, pois que o coma, pero eso, que a xente coma a que poda, porque, bueno, certos problemas, pois, de saúde, que hai xente que non pode abusar de certas cousas, pero, bueno, que froita e verdura que hai que instauralas nas casas xa dende peques. Pareceme moi interesante que estás comentando. E en que momento incluirías tú o azúcar? Ou que uso lle darías? Intentarías eliminalo? Ou, como comentabas antes, usar, por exemplo, dátiles ou uvas pasas para endulzar postres? Ou que pensas sobre iso? A ver, aquí hai varios factores que hai que ter en conta, non? Quer decir, por exemplo, a ver, na miña casa non hai azúcar, non? Non existe. Pois, eu sí que fai anos, pois, tomaba un café, igual botaballe 2 azucarillos, pero, bueno, eu, como che dixen antes, pois procuro ter unha mente inquieta, un espírito crítico. Tamén a miña parella teño que darlle moitas gracias porque ela axudou moito para isto, e iso, pois, hoxe en día, pois, os cafés tómanse sen azúcar. Se te vas reducindo poquinho a poquinho, pois podes ter unha dieta cero azúcar sen ningún problema. A hora de elaboracións, pois é que hai varias cousas. Evidentemente, pois facer biscoitos, magdalenas ou moitas cousas pois con base de plátano, que un plátano aí ben maduriño, machacado, pois podeche valer sustituir tamén como ovo e tamén sustituir parte do azúcar. Pero, bueno, o azúcar é malo? Sí. Pero non é moito mellor a panela ou os dátiles, que ao final eso todo é azúcar. Que pasa? Que pasa con estas cousas naturais como a panela, os dátiles e tal? Que a veces nos tomámolo pensando que é un produto sano, entón digo, pois podes cargar máis porque isto é maravilla e é sanísimo para min. Realmente, ao final, tanto mel como siropes de ágave, todo isto, ao final, é azúcar. Quer dicir, pode ter certas propiedades ou non. Hai moitas cousas que non están demostradas científicamente, bueno, que se di así tradicionalmente que pode ter. Bueno, tamén o agave din co índice glucémico máis baixo, pero no final pode ser o que distí. Pois mételle 2 cucharadas máis porque dicen que non, que é máis sano. Pois eso, igual azúcar blanco é veneno.
pode serlo, pero se depois vas a sustituir o azúcar blanco por o doble de panela, pois ao final estamos na mesma. O que temos que ter claro que temos que consumir o mínimo posible e xa está. Creo que ningún azúcar, ningún edulcorantes destos químicos, ningún é bo, que é complicado levar unha vida cero, que eu entendo, que, bueno, que moita xente pois, non están dispostas, pois reducir o máximo posible. Quer dicir, a veces está incluso mellor que tomes pois un poquinho de azúcar blanco sabendo pois que non é o mellor do mundo, que eso, que penses que a panela é maravillosa e que lle cargues aí o triple, non? Cando realmente pois non é a nivel nutricional, pois máis ou menos é o mesmo. Sabes que me pasa a min? Eu creo que teño unha adición só é a azúcar. Entón me pasa que hai xente que cando está estresado ou ten un día malo, pois hai xente que bebe, que fuma ou outro tipo de sustancias ilegais, non? Eu teño, a min, estou estresado, necesito azúcar. Entonces, que fago para compensar iso? O azúcar disolvelo en outros medios. Por exemplo, teño ansiedade, pois me igual fa un vaso grande de leite con unha pastilla de chocolate e unha cullada de mel. Entonces estou metendo como vendo algo dulce, pero non é un paquete de galletas. Ou collo un yogur, unha cuchariña de mel e logo botei cereais 0% de azúcar, que ahora os hai. Entonces teño a sensación doce, pero estou realmente comendo pois un yogur sin azúcar, con cereais sin azúcar, pero teño ese puntiño doce da mel, ou, bueno, eu uso mel. Eu fago iso. Pero eu teño adición ao azúcar. Eu recoñezo que termino de comer un plato salado e o meu cerebro inconsciente me pide azúcar. A ver, aquí o problema está basicamente no azúcar que se ve, que engadimos nós, e o que non se ve, que é o peor, non? Que moitas veces estamos consumindo un montonazo de produtos que están petados de azúcar ata arriba e non nos damos conta. Quer dicir, hai un cacao soluble, que, bueno, non digo a marca, pero bueno, que se fai aquí, bueno, que se toma nos almorzos, nas merendas, en todos lados, non? E hai moita xente que nunca se parou a ver os ingredientes e o valor nutricional, non? Que ten un 70% de azúcar. Un 70% de azúcar. E un 22% de cacao. E moita xente que non sabe. Cargas hasta que este... Entón, e aí por riba que lle bota algún azucarillo, sabes? Entón o problema é do azúcar que non se ve, que está metido pois, e o leite xa ten azúcar, bastante ten azúcar, non? Bueno, o azúcar do leite, pois... é natural do leite, pero... Sí. Non é, que nos azúcares tamén temos que diferenciar ou nos hidratos, pois os que son de integrais, digamos, e os que son refinados, que son de absorción máis rápida, non? Se ti consumes, pois, por exemplo, agora menos un poquinho os hidratos, non? Un arroz integral ou unha pasta integral, esos son uns hidratos, uns azúcares que o teu corpo leva un traballo desfacelos, absorbeos moito máis despacio, é moito máis recomendable. Todo refinado, arroz pois que é blanco e a pasta branca, pois todo isto son hidratos que o teu corpo pois os pode consumir moi rapidamente, entón aporta un chute, digamos, de subidón de enerxía pois rápido, pero que eso, igual que sube, pois baixa. Entón, se integral, que é moito máis recomendable, aparte que che aporta fibra e proteína, pois eso, sabes que o teu sistema digestivo pois costalle máis traballo, que é bo, non? Que traballe, que lle coste desfacer, entón vai dando xa enerxía así como máis repartida. Entón, eso, volvo, os produtos do azúcar que non se ve. Ketchup, casi todas as casas hai ketchup, que a veces toman sopa de ketchup con cosas por arriba, que é unha barbaridade. Entón, se non pode faltar o ketchup na nosa casa ou os produtos estos de cacao, faino ti. Quer dizer, hai recetas de ketchup pois, sen azúcar ou con mínimo de azúcar posible. Podes ti facer un cacao natural onde lle botes pois o mínimo de azúcar ou nada de azúcar, faz ti un caseiro, quer dizer, tamén é importante que a xente que lea os ingredientes, que lea os valores nutricionais de todos os produtos, non? Porque ao final, claro, nos refrescos, quer dizer, hai un montón de cousas con azúcar que non... Crees que é un bo sustituto para azúcar a stevia? Ou pensas que o simple feito de añadir sensacións doces o cerebro ao final vai seguir pedindo? Que pode pasar a mesma cosa de edulcorantes? O problema é eso, que dicira, se ti a un peque o crías de pequeno, pois con esos nivelazos de azúcar ou de sal que pode ter o ketchup, refrescos, esa crianza é moi probable que evolucione onde non lle guste nada. Por qué? Porque nada lle vais a ver. Ti non lle podes poñer pois un brécol cocido, un arroz feito por ti,
e que lle atope o sabor, porque ao final ten as papilas xa tan con esa acumulación de esos sabores tan potentes, pois que o resto da comida nunca lle vai saber nada. Por eso moitas veces lle botan ketchup a todo, ou isto non me gusta porque tal, que decir, ao final esas papilas tan acostumbradas a esos puntos de sal e de azúcar tan altos, ou de monosódico, como se chama? Glutamato monosódico, que nunca me sai esa palabra, tío. Sí. Que está un mogollón tamén de cousas, e ao final eso, acostúmbrase a esas bocas, a esos paladares, a esos sabores que despois, digamos, a comida normal, entre comiñas, pois non hai forma de que a coman. Entón, creo que é urxente pois, que se eliminen estas cousiñas das casas, bueno, das casas de moitos outros sitios. Sí, pero cos edulcorantes, se parece unha opción boa ou a eliminar? Bueno, eu creo que tanto nos azúcares como nos edulcorantes, pois que se use o mínimo posible, calquera deles ou nada. Esa é a miña idea, que se teñen un nivel alto hoxe en día, pois que traballen o máximo posible por ir baixando, pouquinho a pouco, quer dizer, se leva 100 gramos, pois o seguinte poña 90. O sea, depois vai moi pouquinho a pouco para que a transición pois sexa o máis suave posible e non pases de 100 a 0, que vai dicir, isto é unha merda, non hai con coma, pero eu sei que, bueno, que decir, eu vivino e fíxeno, entón, pois eso, sei que vas pouquinho a pouco, pois lévase perfectamente o proceso. A mí me pasa, eu creo que ahora o meu corpo esa detecta cando, se bebe un refresco, esa me sabe super doce, esa detecto, por exemplo, se llevo todo con unha cuchara de mel, me gusta que teña ese punto doce moi suave. Cando esa empalaga e ves que che queda moito azúcar na boca, esa o rechazo. E co sal me pasa algo parecido, que comentas, de saborear os produtos que tes, que non sepan solo pois a sal, que pois un trozo de brócoli que che sepa, que notes os aromas que che poden vir a morder e con iso con o resto dos produtos. Depois outro problema, perdón que xa te vin arrancar ese vou. Outro problema que hai, que tamén moitas veces no, que seguramente pois, xa detrás intereses, no? Que sempre asociamos celebracións ou premios aos nenos ou celebracións de cumples ou de festas con comidas ricas en cousas que non se deben comer, non? Por exemplo, pastéis. O neno fai algo que, bueno, xa en principio xa estou en contra dos castigos e dos premios, non? Pero, bueno, a xente que o faga, pois non te premiamos con que? Con chuches, con tal, que decir, estamos asimilando ou poñendo, fago algo bo, chuches, non? Entón, quero decir, ao final estamos dando chutes de dopamina, entón, claro, ao final os peques portanse ben ou fan as cousas ben porque saben que vai haber un premio 12, entón se vinculamos ou vencellamos pois as cousas boas sempre con comida malsana, pois non pode ser. Sei que é complicado a nivel social porque se leva facendo esta vida. Date conta que a pastelería tradicional é unha puta animalada. É unha bomba de grasas, sobre todo no tema industrial, pois grasas hidroxenadas, azúcar por todos lados, claro, un montón de hidratos, azúcar, sí, leva todo. É o pack completo. Entonces, ti como premiarías? Como recomendaría? Bueno, ti, claro, tes fillos ou fillas. Para ti un bo premio, é dicir, sería simplemente un tema alimenticio? Crees que non se debe premiar con algo doce ou simplemente seguir unha dieta e evitar o tipo de premios? Que logo moitas veces, que digo, por exemplo, a miña prima, o que me estabas dicindo me recordaba moito ela, non? Que alimenta as súas fillas pois van á praia, comen a súa peza de froita, logo sí que lle dá algo salgado, como que o premia algo salgado, non? Pero sempre froita, non tocan doce. Pero logo está a boa, que a boa sempre ten aí o seu armario escondido coas súas cousiñas para darlles así, sabes? Toma que nadie ve 12. Pois mira, o noso maior premio que podemos dar é información aos nosos peques, non? Eu considero que, bueno, a xente en xeral debe facer as cousas pois porque teñen que facerse así por algún motivo. Quer dicir, ti non tens que recoller a habitación porque te vou dar unhas chuches. Tens que recollera porque as habitacións hai que telas ordeadas, se non é un caos, non hai por onde moverse, entón temos que facer... Quer dicir, que pasa? O premio castigo é moito máis, digamos, pronto, é máis xa. Outro, pois, conleva moito máis traballo. Quer decir, pero bueno, ti tens que facer entender a esa persoa pois que ten que facer eso porque hai que facelo así, porque ten que ser así, e darlle toda a información que podas de por qué. Cando tomas un xeado, que ten que ser algo totalmente esporádico, pois eso, tómalo porque, bueno, ese día che apetece, pero sempre temos que ter claro que non vai ser todos os días, que igual pois, unha vez a semana ou cada 2 semanas. Entón, tendo esas premisas básicas, pois eso, que dicir, tamén o de nas casas pois, sustituir as comidas
o que fan aboas ou, bueno, moitas familias, non? Que fan unha comida para cada persoa. Pois tamén é importante pois, que as crianzas proben de todo, polo menos que o proben, non directamente xa facerlle outra cousa. E esas cousiñas, bueno, son pequenos detalles que se vas picando un poquinho de aquí, un poquinho de acá, pois eso vas conseguindo pois que a xente pois, que se vaya formando, que vaya medrando e que teña os valores máis claros e iso, por que se fan as cousas, non se faz isto, pasa isto, se non o faz, pasa isto outro, non? Normalmente, bueno, hai moitas cousas que hai consecuencias naturais, porque teñen que ser así, pero na medida que poidamos, pois eso, que fagan as cousas pois sabendo por que teñen que facelas así, non porque vaya a pasar algo non despois. Xa. Bueno, para ir rematando, eu creo que non me esperaba que fóramos por este lado da charla, me gustou moito porque ao final sí que é certo que é algo bo deste tipo de conversas. Eu creo que ao final, como a reflexión miña ao final, eu creo que é importante ao final a educación para entender que o respeto tamén existe ca comida, que un pouco explicabas ti. Eu non creo que nunca serei vegano 100%, pero eu creo que ao final o respeto é polo medio ambiente, polos animais, que pues, en vez de ter tantos e granxas tan grandes, granxas máis pequenas, porque se gusta disfrutar pues, un día dun chuletón, ou dun salmón serrano, ou dos ovos dunhas galiñas como pode ter a miña nai. Pero creo que ao final esa ten que ser unha educación, como dices ti, ahora educar os fillos, que entendan que non se pode comer, que non hai premios para facer cousas, senón educar, que temos que ser respetuosos con todo. Ao final é que as persoas, con o noso planeta, que os nosos animais e que a vida. Eu creo que ao final é unha base, eu creo que polo que te coñecín agora, eu creo que é unha filosofía que levas e que creo que se pode ver aquí esa filosofía de respeto, de educación, de tratar ben a xente que ven aquí a comer e os produtos que aquí tratades, non? Bueno, que dicir, eu eso, pues, que dicir, eu fun omnívoro ou casi carnívoro, pois ata fai 6 anos. Que dicir, eu pois pensaba pois como a maioría da xente que é carnívora, e eso, pois, que dicir, a min, pois, cando viña unha persoa vegana, pois, ao restaurante, pois, tiña certos prexuizos, que dicir, pero ao final ter unha mente aberta e ter un espírito crítico e plantexarte sempre o porqué das cousas, pois, joder, foi evolucionando. Eu me preguntas fai 6 anos se eu iba a estar aquí hoxe falando desto, decía que nin de coña. Chao. Pero ao final, bueno, pois eso, hai mogollón de información hoxe en día que podes ver, que dicir, eu un concepto básico que asentei na miña cabeza é que vivimos nun planeta, que o planeta é de todos os seres vivintes que hai no planeta, que dicir, por que nos somos ou nos creemos superiores a outros seres? Claro. Porque ao final dicimos que temos a inteligencia, que son que nos diferencia de outros seres. Non sei, creo que a inteligencia estamos demostrando que non a estamos usando demasiado ben, non? E despois, pois, joder, os animais pois teñen sentimentos, teñen as súas familias. E ás veces isto igual un pouco forte, pero eu a veces intento imaginarme o que se fai a moitos animais e poñer no seu lugar aos meus fillos. E estas reflexións, joder, pois fante reflexionar moito, non? Que dicir, cando lle separan pois, a un xato, un tenreiriño recén nacido da súa nai, pois, para coller o seu leite, para darlle a consumir as humanas, que a súa peque, pois, que a teñan que apartar para outro sitio totalmente sola, que sabes... Hai vídeos, hai estudios que esas mamás sufren moito porque lle quitan a súa cría. Joder, eu creo que hai moitísimas cosas que non son necesarias. Quer dicir que podemos vivir perfectamente sen ela. Eu non estou dicindo que o mundo entero se teña que vegetalizar, nin veganizar, nin moitísimo menos, pero sí ser moito máis consciente de que non estamos sós neste planeta, que o compartimos con moitos máis animais, que isto é unha opinión moi persoal que sei que pode causar debate, pero que eu creo que sobre o planeta deberíamos ter os mesmos dereitos, todos os seres, porque eso, non sei por que nos creemos superiores ao resto, simplemente por ter unha inteligencia. Bueno, somos egoístas, ser humano é egoísta tamén. Efectivamente, entón, pois eso, creo que ser consciente do sentimento de pertencer a algo máis grande e o espírito crítico. Creo que é unha base importantísimo para todo, non sei, que a xente se replantee sempre todo por qué, non? Porque a veces se ti non o replanteas, hai moita xente xa interesada en facelo por ti, vale? Hai moita xente no sistema no que vivimos pois con moito poder
que a través pois, de publicidade ou de moitas cousas, de igual un simple debuxiño nunha botella de auga, pois que compres esta en vez de outra. Entón, quero animar a xente pois, eso, que reflexione, que sexa crítica con todo, que se pregunte o porqué de todo, e depois, na medida posible, pois que, sobre todo a que xente que ten peques, pois que un poquinho que se poña no lugar de outros seres vivos, pois que non teñan as oportunidades que temos nós. E eso, pois, ao final, isto xa é algo igual máis forte, pero, joder, a veces dá a impresión de que como que é un supremacismo humano sobre o resto de seres, non? E que os usamos ao noso antoxo pois para facer touradas ou para moitas cousas que os empregamos como se foran cousas, e realmente pois son seres que pois teñen dereito pois a vivir a súa vida e disfrutar da súa vida e non... Quer dicir, isto, pois, sei que eso, que hai xente que ten galiñas na casa para os ovos, e que xa vez moitas veces se di que son galiñas felices, pero non sei se alguna vez elas tiveron o dereito de decir se están felices ou non, se elas queren estar aí. A ver, isto é un tema super complicado, e repito, eu durante 35 anos da miña vida nunca me replantexei todo isto, non? Entón, creo que reflexionar e ir avanzando un poquinho cada persoa na medida que poda, pois cara a un mundo mellor, creo que, que nos beneficia a todos os que estamos e aos que están. Sí, a ver, eu creo que ao final intentar ser mellores dos que somos. Eso é. E iso aplicado a todo, como ti dis, tamén hai que incluir os animais. Eu creo que sí. Pois nada, Gerson, espero que disfrutases da conversa, que a xente coñeza un pouco máis de ti, sobre todo, porque ao final falamos tamén... Sí, foi máis polo personal que polo laboral, pero ao final creo que aquí en Herba pues está todo un poquinho mesturado, non? Pero creo tamén que é importante todo o que comentaches ti agora para que a xente que veña aquí, se coincide co podcast e logo ven aquí, que entenda tamén boca filosofía do que se vai a encontrar, do que vai a comer, do que hai detrás dos platos, que non sempre sexa simplemente decir, oye, pues vas a ter un menú vegetal. No, a filosofía que hai detrás, o cuidado que hai, é dicir, traballar con produtos locais, con xente que cada día se esforza por facer algo aquí na terra, traelo aquí e saber que hai moi boa intención detrás deste traballo. Eso, que hai nomes apelidos detrás desos produtos todos, tamén me gusta poñelos en valor. E depois tamén eso, comentar, pois eso, que aquí pois no hotel pois somos moito persoal, pois o único vegano pois son eu, pero sí que a través pois eso de informar, porque gústame pois de vez en cando xuntar o personal e pois explicarlles o porqué das cousas, e dicir que eso, que todo o persoal sí que se están notando moitos cambios nas súas vidas, en maior ou menor medida cada persoa, pero sí que pois a nivel de intentar concienciar e explicarlles as cousas, dar información, que é o importante, non? Sempre baseada en cousas, en datos verídicos, demostrables. Pois que dicir, inda que non levan este modo de vida, sí que son conscientes e moitas cousas pois van dando pequenos cambios que creo que ao final nos ponemos o noso pequenísimo granciño de area aquí dende Allariz, pero creo que este formato pois que se pode levar, se conseguimos que con isto unha persoa só pois faga un pequeno clic e aposte ao final pois por un mundo mellor, que ao final o resultado pois será un mundo mellor, pois felices. Eu creo que sí. Gerson, grazas por aportarnos un poquinho máis de ti en Comer por Doquier. Un saúdo, Adri, e nada, moitísimas grazas por contar comigo e vémonos noutra, Comer por Doquier, con Adrián Barreiro.